O sector e a Consellería abordaron no Consello da Pesca o futuro. Afondouse no novo Fondo Pesqueiro Europeo e no reparto de capturas para o 2024. Os pescadores contan na actualidade con numerosos frontes abertos. Varios deles se trataron no derradeiro Consello Galego de Pesca, o primeiro presidido polo conselleiro do Mar, Alfonso Villares, xuntanza na que se puxeron varios temas sobre a mesa. Unha era esa, non? A problemática que temos hoxe en día co sistema de taxa cuotas. Vamos a intentar que este ano, xa estamos sabendo que temos algunha cuota como o bacalao, algunha cuota que temos xa que si se nos aumentou, ainda que outras si baixaron un pouquiño, como o tema do xurel, na octava, na zona na octava C, pois que sí que vamos a seguir outro ano máis ca mesma veda, e aumentaron un pouquiño na novena. Pero, bueno, o sistema de cuotas ainda vamos a tramitalo daqui hora máis para adiante. Xa que o reparto se realiza en decembro, unha distribución das cotas na que o sector galego agarda que se manteñan as especies fortes. Pesquerías máis importantes, como son a pescadilla, a bacaladilla, a sardeixa, pois que se nos aumenten un pouquiño, non? Tamén se tratou no Consello Galego de Pesca os novos fondos europeos que agora se coñecen como Fondo Europeo Marítimo da Pesca e Acuicultura, FEMPA. Pois outro sistema de axudas para a flota, non? Estamos vendo que hai un sistema de axudas para a flota máis ben que son para as OPs, para as organizacións de produtores. Nós sempre reclamamos o mismo que as cofradías entren aí, en esa organización, que ao final acabo somos as mismas, pero bueno, a verdade que estamos recopilando a maneira de conseguir axudas por todos os lados, non? Entramos na problemática tamén outra vez do tema do combustible. Estamos o combustible xa a casi a €1, a 0,96, 0,95, depende do día que sea. E sinala que as axudas que recibe o sector para facer fronte ao incremento do prezo do combustible son insuficientes. Que a Consellería levantou agora outro sistema de axudas, unhas pequenas axudas para a flota, e o Goberno Central foi a principios de ano que nos dou unha axuda de €1.200, bueno, dependendo da flota, o barco, a eslora, o número de tripulación pois que tiñamos cada barco, pero bueno, iso é insuficiente, non? €1.200 para todo o ano, foi unha axuda para todo o ano, iso quedouse moito por atrás. Estábamos falando dun precio de 0,60, 0,65, agora está a 0,96, non? Para defender os intereses dos pescadores e do sector, realizouse novamente unha petición que os profesionais levan demandando anos, a reducción do IVE dos produtos do mar. Vimos desde o principio, fomos cando os puxemos, así como outros gobernos, como a Portugal, como a Italia, como a Francia, así o reduciron, algúns están casi ao 0%, e nós vimos reclamando que, así como se baixaron outros produtos, o peixe é indispensable para a saúde, é indispensable para a alimentación da población, é un produto que hai que comer, que é dos máis sanos que hai, e vimos reclamando, non sabemos por que motivo non o fixeron, nin o fan, é un tema que está encima da mesa, reclamando non solamente se digo as administracións e malo sector, senón que todo o mundo, pero bueno, vemos que seguimos ca mesma, non? Temas claves para garantir o futuro dun sector e dun modo de vida que ten un gran peso na comarca e en Galicia, futuro que os profesionais non ven moi claro polos problemas que se atopan para poder realizar o seu traballo.